Grupo Parlamentario Popular, señor Tellado. Gracias, señor presidente. Bo día a todos. Señor Villares, hai que actualizar o argumentario do Grupo de En Marea. Non pode ser que ano tras ano o seu grupo veña sempre con ese discurso. Está moi manido, moi coñecido. Liquidalo todo, austericidio, recortes, atacamos o estado de benestar. Oiga, como é posible nun orzamento que sube un 3% contra o do ano anterior? 200 millóns de euros máis que no ano 2016, 600 millóns de euros máis que no ano 2015. Quen recorta? Nós non. Señor Villares, actualícelle o discurso e o argumentario o seu grupo. Eu creo que vimos de escoitar unha intervención que retrata perfectamente cal é a actitude, o comportamento, a liña argumental desta oposición. Levamos un mes neste Parlamento debatindo sobre orzamentos e a pesar de que dende o grupo parlamentario maioritario desta Cámara temos tendido a man a oposición en repetidas ocasións para chegar a acordos, o único que atopamos é eso, precisamente eso, tres minorías que están instaladas na confrontación e na crispación. As tres minorías, a das Mareas, de Podemos, a do Bloque Nacionalista Galego e a do Partido Socialista, están molestos. E están molestos porque se atopan uns orzamentos que priorizan a creación de emprego, priorizan o crecemento da nosa economía, que impulsan os nosos sectores productivos, que melloran os servicios públicos do noso país e que, polo tanto, tumban o seu discurso catastrofista. Esa é a realidade e non poden soportalo, non poden aceptalo, porque siguen pensando vostedes que canto peor lle vaya a Galicia, mellor lles pode ir a vostedes. Esa é a actitude de oposición das Mareas de Podemos. E sabe que ocorre? Que é lamentable que a vostedes lles doa ter vos datos da EPA, aí están, a vostedes lles doe que as cifras do crecemento do PIB estean en torno ao 3,5%, a vostedes lles doe, en definitiva, cada éxito dos galegos porque son éxitos colectivos, non dun goberno. Pero vostedes están en contra de todo. Mire, xa lo dixemos en numerosas ocasións, intentaron atacar os eixos fundamentais dunhas contas que continúan polo bo camiño emprendido por este goberno durante estes anos de crise e que, por certo, teñen un respaldo electoral, como ben recoñeceu o señor Abel Losada. Aquí vimos todos examinarnos o pasado 25 de setembro. Uns aprobamos e outros suspenderon. E non lles vou dicir vostedes en que grupo se atopan. Mire, sinceramente, este grupo nos gustaría ter enfrente de nós grupos da oposición que fosen razonables, que fosen constructivos, que fosen responsables, pero non o atopamos. Miramos a cada un dos grupos e non atopamos absolutamente nada diso. O principal problema dos seus argumentos é que levan vostedes un mes defendendo nesta Cámara, uns orzamentos, unhas propostas alternativas que parten dun erro. O seu erro foi presentar uns orzamentos alternativos cunhas cifras irreais de ingresos e que logo queren gastar todo ese diñeiro. Mire, calquera galego sabe que se nunha familia se ingresan 1.000 euros non se poden gastar todos os meses 1.500 euros. O saben todos os galegos, o saben todas as familias, menos as familias da Marea de Podemos, as familias do PSOE e do Bloque Nacionalista Galego. E así nos atopamos neste debate como o BNG di que a Xunta ten que gastar 135 millóns de euros máis, nos atopamos como o Partido Socialista di que a Xunta ten que gastar 370 millóns de euros máis e nos atopamos a unhas Mareas de Podemos que queren que gastemos 500 euros máis. En total, se xuntamos as tres minorías que conforman a oposición, nos atopamos con que vostedes veñen aquí en bloque a propoñer que gastemos 1.000 millóns de euros máis. E de onde sae eses 1.000 millóns de euros máis? Dos bolsillos dos contribuintes. Vostedes o que propoñen é unha auténtica navallada ás contas correntes dos galegos e das galegas. Esa é a súa política. E como pretenden recadar eses 1.000 millóns de euros máis? Subindo os tipos de gravame do IRPF, inventándose impostos como de grandes superficies que están recorridos polos tribunais, e que, polo tanto, o único que xerarían son inseguridades xurídicas, que o señor Villares lle dá igual o que digan os tribunais, pero a nós, home, de momento, non? E o que pretenden é calcular, así o chou, alzas na recaudación
con certos impostos sin calcular e demostrar onde están os cálculos. En definitiva, un auténtico despropósito dende o punto de vista de técnica presupuestaria. Por non falar de que moitas das enmendas que vostedes propoñen contraveñen directamente á legislación estatal básica e que, polo tanto, son de imposible aprobación porque serían de imposible execución. Non sabemos se as súas propostas se fundamentan no descoñecemento, que pode ser, ou se o que pretenden é que a Xunta cree unha situación de inseguridade xurídica que ao final levaría a Galicia a unha situación de parálise e de desaceleración. Quero pensar que é o primeiro, descoñecemento puro e duro. Mire, señores do Bloque Nacionalista Galego, a verdade é que sorprende o seu discurso. Negaron a crise, agora negan a recuperación, pero teñen que recoñecer que hoxe Galicia lle vai moito mellor que cando había conselleiros do Bloque Nacionalista Galego. Moitísimo mellor, mal que lles pese. Mire, nós non imos comentar neste momento a súa obsesión por deixar sin folios, a súa obsesión por deixar sin material de oficina, a súa obsesión por cortarlle o teléfono a distintas consellerías. Iso é o que propoñen en distintas enmendas que teñen presentado, rigor absoluto. Eso xa o falamos nunha comisión. Tampouco lle imos recordar que querían quitarlle 30 millóns ao medio rural, ese polo que din que tanto se preocupan, e tampouco imos recordarlle que tamén querían recortar 30 millóns de euros a unha partida que está destinada a centros de saúde. Eso xa o falamos nas distintas comisións. O que sí me gustaría comentaros é a súa manía persecutoria por un concepto, que é o concepto de empresa privada. Mire, todo o mundo sabe, gracias, da inspiración marxista-leninista do BNG e que, polo tanto, todos entendemos que vostedes aspiran a que teñamos unha economía planificada, ese é o seu modelo, na que non debería haber empresarios e na que sexa o BNG como partido único, a ese que vostedes aspiran, que sexa o BNG quen controle a propiedade dos medios de producción. Mire, só así podemos entender que pidan que se retiren todas as partidas de todas as consellerías que levan un epígrafe, que é transferencias ás empresas privadas. Eso a vostedes lle sonou fatal e o que dixeron é hai que quitalo. Isto suena moi mal. ¿Sabe que pasa? Que quitando esas transferencias a empresas privadas, vostedes eliminaron as axudas a mozos emprendedores, eliminaron as axudas ás pequenas empresas instaladas no rural, eliminaron o pagamento dos seguros para agricultores e gandeiros que tanto precisan nestes momentos. Eso é o seu ataque ás empresas privadas. Aí está o BNG, retrasándose día a día. Vostedes queren acabar tamén coa colaboración público e privada porque eso é nefasto, é malísimo. Cando gobernaban vostedes estaba moi ben, pero agora non. Nese ataque á educación concertada, a vostedes lles dá igual eses 5.487 profesores da ensinanza concertada que perderían o seu emprego se nos votásemos a favor das súas enmendas. Nos preguntan por que non votamos a favor das súas enmendas, porque son perxudiciais para Galicia. Señores do Partido Socialista, señor Losada, a verdade é que é un paso. É un paso, por fin recoñecen a derrota electoral, 47,5% do voto conseguimos nas eleccións do 25 de setembro e supoño que non será por casualidade. Nós temos 41 diputados, vostedes teñen 14 e creo que está ben que por primeira vez recoñezan o varapalo que supuso para o Partido Socialista estas eleccións nas que evidentemente o Partido Popular gañou as eleccións e vostedes pasaron a ser a terceira forza política, vaya drama deste Parlamento. Pero, claro, eu entendo que é difícil ser socialista nos tempos que corren. Fixo vostede un alegato en defensa da señora Susana Díaz, supoño que é un mandato explícito do señor Abel Caballero e fai ben, non? Fai ben obedecer o seu xefe, pero falando das súas enmendas, mire, a maioría das súas enmendas divídense en dous grupos. As que piden que a Xunta faga o que xa estamos facendo, esa é a realidade, e as segundas, as que piden que a Xunta destine máis recursos a algo que xa está destinado todos os que se demandan. Mire, logo teñen unha batería de emendas que é absolutamente delirante, falaba vostede delas, queren que retiremos do texto da lei que a Xunta seguiu nestes anos criterios de eficiencia e de eficacia do gasto para consolidar a recuperación económica, queren que retiremos do texto da lei que a Xunta reforzou o seu compromiso co gasto social neste ano e é o que fixemos, precisamente o que fixemos, e queren que se introduza, por exemplo, a expresión área metropolitana, que isto debe ser outro encargo do señor Abel Caballero. E logo está o tema da publicidade e propaganda da que vostede fala. Oiga, mire, nós hoxe gastamos un 40% menos
en gasto en publicidade e propaganda que cando aquí gobernaban os socialistas e vostede era director de gabinete do señor Pérez Touriño. Un 40% menos, polo tanto, leccións ás xustas. Mire, ningunha das súas propostas busca mellorar a calidade de vida dos galegos e ningunha busca mellorar a acción do goberno. Por certo, eu lamento que lle moleste. Mire, efectivamente, en Galicia crece o número de ocupados, en Galicia o paro baixa un 8,3%, en Galicia 8 de cada 10 contratos son indefinidos e a xornada completa, e eu lamento que a vostede lle moleste. Imos co que ten que ver coas mareas de Podemos. Fala vostede, señor Lago, de engano, de estafa. Eu teño que decirlle que un engano, unha estafa é contabilizar nos orzamentos os ingresos que logo non chegan, gastalos e que finalmente haxa un furado de 2.000 millóns de euros, que iso foi o que deixou o bipartito do que vostede tamén foi asesor no período 2005-2009. Felicito que vostede sexa agora un fan do señor Montoro, pero non se preocupe que se a Xunta consigue máis ingresos os vai incorporar os orzamentos do ano 2017. Nós, dende logo, non imos contabilizar ingresos que non estean asegurados, porque para ser pouco rigurosos e pouco serios xa están as mareas. Mire, nós non saímos do noso asombro con vostedes. Vostedes estiman 500 millóns de euros máis de gasto, pero todas as súas estimacións están fundamentadas en opinións, non en cálculos. Vostedes incrementan os ingresos en 500 millóns de euros, pero non din de onde van sair. Os inventan. Esa é a realidade. Vostede fala dunha revisión do modelo de financiamento, pero unha revisión que non vai ter efectos ata o ano 2018. Polo tanto, vostede o que nos propón é un furado de 500 millóns de euros. Eso se fai cando gobernan vostedes. Con nós, dende logo, non se fan. Así funcionaban vostedes. Mire, voulles facer un anuncio. Nós non imos copiar o modelo da irresponsabilidade e o bloqueo que vostedes están implantando nos lugares nos que gobernan. Nós non imos aprobar uns orzamentos como en Ferrol, como en Coruña ou como en Santiago, onde non os aproban. Nós traballamos dende o rigor, dende a solvencia e dende a estabilidade. Mire, vostedes viñeron a este Parlamento a dar leccións en política social, cando sabimos que non saben adxudicar comedores escolares, non son capaces de poñer rentas básicas que prometen, non son capaces de manter as colaboracións con entidades de atención ás persoas desfavorecidas, se non as dirixen persoas das mareas. Esos son vostedes. Vostedes veñen aquí a dar leccións de economía, cando votan sistemáticamente en contra de todos os proxectos que pretenden impulsar a creación de riqueza no noso país. Vostedes veñen a este Parlamento a dar leccións de orzamento, cando levan ano e medio dando espectáculos incalificables nas cidades como Ferrol, Coruña ou Santiago. Mire, todo isto ten unha explicación moi sinxela, sabe? E non lle la vou dar eu, en nome do Grupo Popular, aínda que levemos meses advertíndolles. Mire, a explicación deúllela a semana pasada unha señora, a señora Yolanda Díaz, a través da prensa. Yolanda Díaz pide a En Marea que deje a un ladito las preocupaciones internas e que se centren nos problemas das persoas. Fáganlles caso, por unha vez, a señora Yolanda Díaz. Vostedes están moi preocupados aquí do chofer, da secretaria, a ver se lle quitamos os despachos o Bloque Nacionalista Galego, de cantos entran na directiva e a ver de que correntes son, de se Villares pode ser portavoz ou non pode ser portavoz, pero hoxe, no debate máis importante do ano, non se lle deixa falar. Mira, a vostedes iso é o que lles interesa. Lles preocupan moi pouco os orzamentos deste ano 2017. Pero non se preocupen. Lles preocupan tan pouco como o resto dos grupos da oposición. Mire, nós non imos apoiar as súas enmendas porque están cheas dun rosario de errores de bulto, de imprecisións, de contradiccións e, polo tanto, nós non imos estar nesa tarefa. Queremos pensar que todos eses erros se deben a que estes grupos minoritarios non tiveron ocasión de traballar o suficiente nos orzamentos, que non hai experiencia suficiente todavía, e nós o que agardamos é que se poñan a traballar a favor, remando para adiante e non en contra. Señorías, nós creemos na importancia da estabilidade política. Nós creemos na estabilidade política, porque onde hai estabilidade política hai estabilidade institucional, e onde hai estabilidade hai crecemento económico e hai creación de emprego.
Os galegos apostaron pola estabilidade o pasado 25 de setembro, aí están os resultados, os coñece ben o señor Losada, e nós temos a obriga de cumplir co mandato electoral. Cando ainda non transcurriron os primeiros 100 días deste goberno, estamos aquí para aprobar aquí e hoxe os orzamentos deste ano, porque queremos ser exemplo de rigor, exemplo de responsabilidade e exemplo de estabilidade. Vostedes, pola contra, trataron por todos os medios de poñer paus no camiño neste proceso. Trataron de ralentizar a aprobación dos orzamentos, de retrasalos. Señorías, Galicia avanza na senda da recuperación económica e podemos facelo xuntos, se vostedes queren traballar do lado do goberno, ou podemos facelo por separado. Saben unha cousa, estivemos sós para loitar contra a crise económica. Cando Galicia se sumía na peor crise económica, tivemos enfrente a oposición máis irresponsable con Galicia. Unha oposición que se dedicaba a gritar, a patalear, a petar cos zapatos nos escaños do presidente. Nos, dende logo, saímos adiante nos tempos da crise económica e podemos sair adiante nos tempos da recuperación. O que si lles invitamos é a remar a favor da corriente, porque hoxe o que é innegable é a recuperación económica. Nada máis e moitas gracias.